O Racing de Ferrol votou a vista atrás na homenaxe polo 50 aniversario do seu equipo xuvenil e ese reencontro coa historia semella que accionou un cambio a positivo. Fronte un Lugo desdebuxado sacou a relucir calidade, especialmente a deste xogador. O portugués Marcelino marcou o primeiro gol. Na segunda parte serviu o segundo ao peito de la matina e conseguiu erguer dos seus asentos a afección da Malata caneando os rivais coma se un imán tiberan o pé. O partido de rivalidade galega deixou o técnico do Lugo preocupado polas facilidades que deron. Levan 4 partidos sen gañar. O Racing gustouse, saíu crecido, con imaxe renovada e preto xa da súa zona obxectivo na clasificación. Derbi igualado que protagonizaron o Pontevedra e o Fabril en Pasarón cun tempo para cada equipo. A primeira metade foi para o Pontevedra, que dispuxo dunha clarísima oportunidade neste disparo ao poste de Jonai Hernández. E pouco despois, nun remate lonxano de Danilson, desviado a córner por Marcos Balín. Precisamente nun córner naceu o gol pontevedrés no minuto 36. Pellegrina imponse no salto e marca o seu primeiro tanto como xogador granate. Todo cambiou radicalmente na segunda metade. O Fabril adiantou as súas liñas. Entre Lasat e Iván Pérez estragan esta dobre ocasión. Respondeu Pontevedra cunha cabezada de Curiel rexeitada espectacularmente por Marcos Balín. 3 minutos despois empatou o Fabril nesta falta sacada por Iván Pérez que entra sen que lle toque ninguén. Dos 4 goles que leva o Fabril, 2 marcounos Iván Pérez. O empate dos coruñeses tivo máis mérito se temos en conta a expulsión de Castillo no minuto 71 por esta dura entrada. E porque o colexiado non apreciou o penalti neste empurrón de Vázquez a Iván Carril na prolongación. Ao final empate 1 e primeiros puntos que marchan de Pasarón. O porteiro Joel e o lateral Aitor eran os únicos galegos no 11 inicial do filial do Celta e o protagonismo da victoria por 4-0 ante o Racing B foi para un catalán, Ferran Tacón, que no minuto 16 facía o primeiro pros de Alejandro Menéndez. O interior catalán volvía a aparecer 97 para botar a falta que remata o central Jordi. O Celta B non atopou rival nun inocente filial santanderino no 11 da reanudación, omnipresente Ferran asista Oriol para que o punta faga o 3-0. E tras redondear a súa actuación, Ferran facía dobrete anotando o cuarto e definitivo. Foi o seu partido, o da explosión de Ferran Tacón en Barreiro. Destacamos nesta categoría o montañero. Xollo este equipo que empezou dubitativo a temporada, pero que agora leva 4 triunfos consecutivos e xa é terceiro na clasificación. Derrotou o Rápido de Bouzas por 2-1 este mediodía no campo da Grela. Pablo Fernández, que marcou o primeiro, deu esa asistencia para o segundo de Olaiz. 2-0 para Montañeros, o Rápido de Bouzas reduciría distanzas no marcador grazas a este gol de Calo, pero non puido facer máis, un Rápido que sufriu a súa primeira derrota, queda con 9 puntos na clasificación de terceiro.